Concertos no auditorio, ni visitas ao Parque de Bombeiros ou as Granxas, ni magosto, ni festivais de entroido. Isto é un texto xornalístico publicado no mes de setembro de 2011, justamente ao inicio do curso. Inicio do curso que puso de manifesto calea política educativa, novamente puso de manifesto calea política educativa do Partido Popular e, en concreto, da súa consellería, precarización do ensino público galego. Unha das cuestións na cal fixemos máis referencia e que hoxe queremos volver a facer referencia é a reducción de docentes, a reducción de profesoras e profesores nas aulas do ensino público galego. Eliminou tamén, efectivamente, horas que dedicaba ao profesorado, actividades lectivas en a que non foran actividades estritamente de aula. E vostede utilizou o argumento de que era unha forma de chegar ao mesmo horario que noutras comunidades. Pero o certo é que eliminou horas para bibliotecas, para preparación de materiais e tamén para preparación de actividades complementarias. Pensesan saídas, que sabemos que vai máis alá da saída ese día co alumnado, senón o que significa a preparación da saída para festivais, revistas educativas nos centros ou materiais para o traballo das actividades transversais, actividades sen valores ou incluso actividades educativas, xa que hoxe está vostede aquí, aproveito, bueno, pois para felicitalo, porque efectivamente onte o Partido Popular pois, votou en contra de unha iniciativa do Bloque Nacionalista Galego para que o 24 de febreiro fora unha desas actividades extraescolares que estiver, complementarias que estiveran perdón, dentro do calendario escolar, xa que teño pois, a posibilidade de decirlo en persoa, pois, quero felicitalo porque efectivamente pois, o Partido Popular cumpriu ordens e votou en contra desa celebración. Pero esta pregunta ven motivada por unha información que atopábamos na prensa a finais do mes de xaneiro. Non é soamente que moitos centros, como medida de presión, decidiran pois, esta suspensión das actividades complementarias, xa que non tiñan posibilidades de encaixalas nos seus horarios, sino que vostede, logo de unha serie de goteo de noticias e informacións a respecto de diferentes centros públicos galegos, decide pues decir que educación iníbese do conflicto. Teño aquí pues, as notas de prensa na cal dende a Consellería de Educación afírmase que non son responsables destas actividades e que, polo tanto, non lles concernes que este ocurrindo nos centros educativos. Consideramos dende o Bloque Nacionalista Galego que afirmacións deste tipo son de extrema gravidade. Por iso formulamos unha pregunta moi clara e concisa. Señor conselleiro, garante a Consellería de Educación Galega a realización de actividades complementarias nos centros públicos? Nada máis e moitas gracias. Ten a palabra para respostar ao conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. Moitísimas grazas, señora presidenta. Señora Adán, boas tardes a todas e a todos. O primeiro que me gustaría de novo sinalaros aquí a raíz da exposición dos motivos da propia iniciativa é que non está justificado de ningún dos xeitos que desde a oposición se está a utilizar o ensino como arma de ataque e desgaste ao goberno galego. No que vai de legislatura, as políticas educativas desenvolvidas polo actual goberno galego perseguen acadar a calidade e a excelencia para o ensino. O estamos a facer con proxectos innovadores e asustados ás necesidades da sociedade. Proxecto Avalar, Plan de Potenciación de Linguas Estranxeiras, Contratos Programa, etc. E o estamos a facer pese á actual situación económica que, como é coñecido, obriga a tomar decisións que posibiliten unha verdadeira transformación do ensino. Señora Adán, a verdade é que con esta iniciativa demostra que o seu verdadeiro interese polo ensino en Galicia é ben pequeno e que confunda a lógica labor de control ao goberno coa demagoxia. Isto é así porque vostede, como min, sabe que a Administración Educativa ten que respectar a autonomía que os centros educativos teñen recoñecida legalmente e tamén coñece as atribucións que teñen os propios consellos escolares, órganos os que entendo que respecta, como tamén o fai a propia consellería. Vostede pregunta a Administración Educativa se si va a garantir as actividades complementarias nos centros públicos galegos, pero vostede sabe perfectamente que, segundo a normativa vixente, non é obrigada a Consellería de Cultura e Educación organizar nin xestionar as actividades complementarias nin extraescolares, como tampouco era no ano 2007, cando o anterior goberno tivo un maior problema que este. Mire,
A legislación establece como función do profesorado a promoción, organización e participación nas actividades programadas polos centros. Ainda que as actividades complementarias son as que se fan en horario lectivo e as extraescolares fora desa franxa horaria e que en ambos casos son voluntarias para o alumnado, o profesorado está obrigado a participar nelas sempre que se programen polo centro e se aproben polo Consello Escolar. En definitiva, ainda que as actividades complementarias extraescolares non forman parte do currículo oficial, si son enriquecedoras para axudar aos en desenvolvemento e a Consellería apela a profesionalidade, a boa disposición e a capacidade do profesorado galego para facilitar o desenvolvemento e o enriquecemento da aprendizaxe dos nosos alumnados. O certo é que a maioría dos profesores e dos centros están a aplicar o sentido común e son responsables, o demostran día a día co seu traballo. En estes momentos tan duros para todas as familias e onde a solidariedade, a boa fé, a vocación e o esforzo cobran maior valor. Polo demais, aínda que non lle guste oílo, aínda que non o vai a recoñecer, sabe perfectamente que grazas ás políticas educativas deste goberno, o ensino galego neste momento é máis público, máis solidario, conta con máis tecnoloxía e, desde logo, tamén con máis linguas estranxeiras dentro do propio ensino. Nada máis e moitas gracias. Réplica da señora Dan Villamarín. Nin revistas, nin murais na entrada, calquera actividade de dinamización da vida escolar que non sexa obligatoria corre este curso o risco de desaparecer. Esta outra das informacións que apareceron na prensa emitida, non vou dicir efectivamente por que centro de ensino, pero que vostede ahora nos di aquí que non é responsabilidade da Administración Educativa garantir que estas actividades teñan que celebrarse, que non é responsabilidade da Administración Educativa poñer os medios para que efectivamente nos centros de ensino se realicen estas actividades complementarias e o que vostede nos acaba de decir. O agardo, en todo caso, que teña no seguinte turno a posibilidade de rectificar a súa resposta e decirnos que a Consellería de Educación está efectivamente garantizando as actividades complementarias. Porque, señor conselleiro, o que a realidade que nos atopamos no ensino público galego é outra moi distinta a que vostede sempre nos está a debusar nesta Cámara ou tamén a que se nos debusa dende o Partido Popular, dende os seus responsables de educación. A realidade é que hoxe non está a funcionar o proxecto Avalar e solamente ten que entrar nunha aula que este funcionando e ver como non é unha realidade ese proxecto. Non é unha realidade porque neste curso aínda está agora as actividades formativas. Non se están empregando os ordenadores como se deberían empregar. De todos xeitos, non entendo que vostede acuda á solidaridade, á boa fé para unha cuestión que obriga a administrativa. Vostede ten que poñer as condicións necesarias para que se realicen as actividades complementarias. E a que se debe que non se este realizando neste momento? A falta de profesorado, a sobrecarga de actividade que ten o profesorado nos centros. Mire, señor conselleiro, xa para rematar, o certo é que vimos moitas veces escoitándoos que vostedes farían menos con máis, pero a realidade no final da legislatura é que temos menos profesorado, menos educación pública e a cambio solamente temos máis paro. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Réplica do conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria. Señora Dan, léolle. Además, como medida de presión, los centros han decidido suprimir absolutamente todas las actividades complementarias y extraescolares. Solo tutelarán actividades didácticas puntuales dentro del aula. Esta decisión se someterá de nuevo a votación en septiembre, dado que suele haber nuevas incorporaciones a los claustros, con fecha 27/4/2007, respecto a autonomía dos centros e os propios claustros. A Consellería está a desenvolver unha verdadeira aposta pola educación e das actuais circunstancias económicas o está a facer desde a responsabilidade e desde a necesidade de pedir algúns sacrificios que na maioría dos casos están a ser entendidos polas propias comunidades educativas. Fronto a estrategia da oposición, como conselleiro, quero apelarose aquí ao sentido da responsabilidade. Claro que sí, porque o sistema educativo facemos entre todos e temos que ser todos responsables ca situación actual económica que nos está a tocar a vivir. E non é responsable acusar de recortes cando que hai un esforzo extraordinario e realista
na defensa do gasto educativo, incrementando a nosa oferta educativa e achegando proxectos innovadores para facela máis moderna. Sabe perfectamente que en Galicia máis dun de cada 4 euros dos orzamentos da Xunta son destinados ás políticas educativas, un 26% frente a un 20% na súa etapa. As alumnas e alumnos do ensino galego están a recibir unha formación axeitada ás súas necesidades, grazas a unha plantilla de docentes profesional e que na súa maioría entendeu a necesidade de recuperar o horario lectivo que se existía antes do bipartito e que se aplicaba noutras comunidades. A Consellería non rebaixou os salarios dos docentes, foi un goberno socialista en Madrid, un goberno ao que o Bloque apoiou durante anos, o que fixo que os profesores galegos perderan máis de 2.500 euros de media. Durante o seu mandato, o bipartito aumentou en 205 as unidades concertadas, moi distinta a situación frente a hoxe. E pese a crise económica estamos a facer máis con menos, máis transporte e máis comedores, máis ordenadores nas aulas e unha verdadeira integración das TIC, unha rede de centros plurilingües, unha aposta pola formación profesional con máis ciclos formativos e máis PCPIs. Avanzamos na mellora do clima de convivencia nas aulas e tamén na consecución de unha verdadeira escola inclusiva con un decreto que vostedes non foron quen de votar. É realmente, é verdade, a vostedes a educación lles fai reír, a nós non, é unha preocupación a cadar mellores resultados. E realmente esta Xunta, non vostedes, é a que está a traballar para garantir un ensino público de calidade que desde logo lle dé resposta a todos os cidadáns. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Pregunta de dona María Carmen.